Pois agora sí, moi bons días, Valdeorras. Bos días a Valdeorras, a todos os escoitantes e hoxe tamén espectadores deste experimento que estamos a facer. Este experimento, que tal? Bos días, chicas, apagade os móviles, por Dios, que estamos en directo. Estamos en directo. Ese sonido, que estamos haciendo aquí un rebumbio. Bueno, bos días a todos, Valdeorras. Estamos nos estudios de Radio Valdeorras Onda Cero, dende o barco, facendo unha iniciativa completamente novidosa, unha cobertura electoral por todos os concellos, intensa, na que daremos datos, na que faremos análise e na que nos acompañará moita xente no plató. Pero antes de nada, Raquel, bos días. Bos días, Hola. Cristina de la Torre. Bos días. Imos a presentarnos para que sepa a xente quen está detrás de todo este traballo de equipo. Bueno. Eso é. Temos connosco a cabeza deste programa, a cabeceira deste programa, Cristina de la Torre, a xornalista Cristina de la Torre, que púxose o mundo por monteira e dixo, pois hoxe imos cubrir esta xornada electoral como antes non se encubrira aquí en Valdeorras. Preséntome a mí mesma, Raquel Cruz, todos os días en directo, así me encanto. Son a xornalista que está acompañando hoxe a Cristina de la Torre, e temos a outra xornalista máis. Susana, que tal? A Susana Prieto, a nosa compañeira que tamén está detrás, colaboradora de Somos Comarca e que hoxe se sumou ao equipo. Bos días. E tamén está Sonia, que estuvo paseando polas montañas de Valdeorras grabando votantes e votadores e preciosos paisaxes. Bueno, a verdade que foi un día espectacular. Sí. E vou aproveitar para presentar o técnico que nos acompaña, que é Humberto, que vende de chantada e que é a súa primeira vez no barco, e cando chegou dixo, oye, que mono isto, ¿no? Bos días, Humberto. Bueno, e temos na mesa de son a Alex, como sempre. Bos días a todo o mundo. E hoxe tamén puxemos a traballar a Marco e a José. O sea, aquí hoxe, ¿no? A José Manuel, traballamos reconto, pero hai un bon equipo, sí. Somos un equipazo, señores. Estamos aquí dende 1:30 hasta as 2:30, máis ou menos, con esta primeira desconexión así un pouco en probas tamén para ver que todo sale ben, e despois pola tarde regresaremos a partir das 8:30, verdad, Raquel? Efectivamente, a partir das 8:30 da tarde, e xa de seguido ata as 11:30, non? E bueno, ata as 11:30 é o que dixemos. Sí. Despois, pois veremos como vai ese reconto, porque sabemos que o escrutinio das eleccións europeas vai sempre de diante das municipais. Entonces, bueno, pois imos ver a ver cando comeza ese reconto e cando nos podemos comezar tamén a recibir aquí, que non sei se dicilo xa. Sí. Digo xa, sí. A recibir aquí os candidatos, os protagonistas da xornada, que hoxe invitámolos a todos a que despois viñeran a comentar eses resultados que tenemos a final. Sí, a ver, algúns que veñan ata o estudio, outros que entrarán por teléfono, porque, bueno, tamén é unha xornada na que se acabamos de contar moi tarde, pois tampouco é plan que os fagamos conducir e deixar o brinde a media, o brinde para olvidar ou para celebrar, xa se sabe. Pero si pasarán por aquí, tamén teremos un panel de analistas que nos acompañarán a primeira hora para comentar cales son as posibilidades, como pode afectar a participación, e a medida que vayamos tendo datos de escrutinio de mesas concretas, pois os iremos dando, por suposto, datos que non se darán como definitivos hasta que teñamos os oficiais, pero que poderemos ir sabendo, proxectando un pouco cal pode ser o resultado destas eleccións municipais que se presentan lungas, polo menos. Sí, veremos. Bueno, menos mal que aquí non temos eleccións o Parlamento galego, se non podíamos estar aquí contando hasta madrugada. Aquí facemos un chamamento a todos os presidentes de mesa, por Dios, concentración, sí, bueno, estaremos pendentes da información que nos veña de mesa en mesa, porque ímos a recibir así, en directo. En ese momento faremos o reconto, en ese momento faremos tamén o que dicía Cristina, as contas, a ver como van quedando cada un dos concellos. Bueno, non sei por onde comenzar, Gris, contanos. Onde empezamos? Vamos a ver. Podemos adiantar que foi unha mañá moi tranquila en todos os sitios menos no Bolo, parece ser, ¿no? Que pasou no Bolo, Sonia? Pois cando se iba a constituir a mesa de Cambela, había xente dun partido que podías, que en principio según uns podía estar ali porque eran apoderados, e según outro partido non podían estar ali. Entón tú vaste, eu quédome, llamo a la Junta Electoral e que veña a Garda Civil.
Que bonito, Sí. que bonita. Sabes, ás 9 da mañá, a primeira chamada que se Garda Civil. Sí, bueno, eu creo que un pouco a compás cos campos, digo vos que era precioso desde o Bolo, desde Cambela, desde Correxás, ver todo verde, pois digo, vámonos a animar e tamén vamos a chamar a Garda Civil para que faga, non sei, está un pouco, xa foi unha campaña un pouco bronca, sí, a que tiveron no Concello do Bolo, demasiadas denuncias, según o meu punto de vista, demasiado embarrado, enlodado todo, non? E non é bonito. Decíamos onte que é a festa da democracia, que cada un opine, sempre cando non se meta cos demais, como eu digo, non é así, non sei. Vale, si te parece logo entramos un poquinho máis en detalle cando vayamos ao Bolo e agora imos ir concello por concello, pero xa que mencionas a festa da democracia imos poñer unha canción dedicada ao equipo que creo que Alex me está facendo así en plan de, é a de Vino Tinto. Témola por aí, sí. E xa vamos a dar paso, é que nos gusta moito escoitar esta canción así. Bueno, está dedicada a José Manuel. Bueno. ¿Sabes? Si tienes unos ojos para ver el camino que has de andar, si tienes un corazón que te mueve, unas manos que trabajan y una ansia de libertad, y si tienes aliento para hablar, dime pueblo, ¿quién te obliga? ¿Quién puede obligarte a callar? Habla pueblo, habla. Mañana, habla y no permitas que roben tu palabra. Habla pueblo, habla, habla sin temor. No dejes que nadie apague tu voz. Habla pueblo, habla. Habla pueblo, habla. Este es el momento. No escuches a quien diga que guardes silencio. Habla pueblo, habla. Habla pueblo, sí. No dejes que nadie decida por ti. Habla pueblo, animar a todo el mundo a que venga a votar. Sería precioso. É que o sea, un ratico está ben, pero tampouco imos abusar, non? Con Abra Puebla Habla. Vos parece, chicos, que comecemos a concello a concello plantexando como o que se debate, temos algúns datos cos que podemos comezar de número de mesas, de votantes que hai en Valdeorras, etcétera. Teño tamén por aquí cositas, vamos a comentar. Pues mira, podemos facer un reconto así, datos brutos. Antes de nada, antes de ir por concello, pues temos unos 3.955 mesas electorais en toda Galicia. Estamos a falar da comunidade, 313 alcaldes galegos que hoxe se teñen que elexir, e xa máis concretamente aquí en Valdeorras, pasábamos o dato ti ademais, 542 mesas en Valdeorras. Nos mira raro, a mí tamén me suena raro ese dato. Imposible, logo recontaremos. Eu creo que toda a provincia de Ourense. Eso pode ser en Valdeorras, creo que non vai chegar nin as 50. Efectivamente. 50 mesas en Valdeorras. En torno, alrededor, case 50 mesas. Sí, no, efectivamente, son 542 mesas e 418 colexios, entón eso é a provincia, efectivamente. E despois, bueno, por exemplo, aquí no Barco, 17 mesas, eso sí que o sabemos. Ese dato é verídico. 17 mesas repartidas, nas que estivemos en casi todas esta mañá, ademais quedando cos candidatos, bueno, compartindo un pouquiño tamén cales son as súas os seus sentimentos hoxe e as súas impresións de cara á xornada electoral, efectivamente, que despois teremos tempo de escoitalos. No Barco votan neste 2018 10.554 persoas, que son unhas 250 menos que nas anteriores. Bueno, 200 menos que nas anteriores, pola baixada do padrón. 10.500 votantes no Barco. No Barco, como saben, se decide si continúa na alcaldía o Alfredo García, que do PSOE é a súa sexta, sería a súa sexta legislatura.
Levamos 5 legislaturas xa con Alfredo ao frente da alcaldía. Foron 20 anos de alcalde. Bueno, agora mesmo hoxe se decide se sigue adiante ou cambiamos de cor política. Efectivamente. De cor política. De cor, se cambiamos de cor, efectivamente. No Partido Popular se presenta por primeira vez Sabina Aguado, ela como candidata, e teñen neste momento 6 diputados, 6 concelleiros. 6 concelleiros, efectivamente. Concelleiras. Que hoxe tamén se elixen os diputados, efectivamente, pero non, estamos a falar de concelleiros. E despois ten riada un concelleiro e veremos si volve a sair, neste caso Félix García. Sí, efectivamente. O cambio dábase o ano pasado. E o BNG se presenta Suso Vila Sánchez e que agarda, bueno, veremos si recupera a representación o BNG no Concello do Barco, ¿no? Efectivamente, o ano pasado pois cambiábanse, como dicíamos, as tornas, perdía esa representación no Concello do Barco o BNG, entraba Riada Cidadá e agora mesmo Riada Cidadá efectivamente quere manter esa representación, incluso aumentar a representación no Concello. Veremos se Suso Vila Sánchez consigue esa representación que tamén están buscando o BNG, volver outra vez a estar presentes no Concello do Barco, claro. Bueno, se te parece, imos ver xa os vídeos, o que decimos a a continuación é o que fixemos esta mañá, grabando os candidatos, votando e ao mesmo tempo facéndonos unha reflexión á cámara. Xa lles dicimos que foi unha mañá moi intensa, os vídeos están sin editar, pero entendemos que teñen un valor de testimonio e de ver tamén como o ambiente nos nas mesas electorais. Entón imos ver os candidatos do Barco todo seguido e despois o comentamos. Es que Guillermina no está nada. Mira, qué maja. Invito a Víctor. Víctor, ¿puedes haberme llamado? No, podías te los pagado tú. Claro, ¿no? Haberme llamado. ¿Qué ibas a por café? Señora presidenta. García, Rodríguez, Alfredo. ¿Tú quieres salir, María del Pilar? María del Pilar, ¿quieres salir? Ben, o que están vendo agora mesmo na retransmisión en directo aquí dende os estudios de Radio Valdeorras é o actual alcalde, candidato do PSDG-PSOE, Alfredo García, como exercía o seu dereito ao voto, neste caso na mesa electoral das casas baratas no Barco. Estamos tendo un problemiña co audio dos vídeos, por eso imos comentar así un pouco por encima, a ver se o podemos solucionar, e se non, lles amosaremos estes vídeos despois na seguinte retransmisión, que será as 8:30 da tarde, que xa teremos isto solucionado. Entón, bueno, no Barco aí está falando Alfredo, pero como non o podemos escoitar, eu creo que imos regresar entón á imaxe de estudio, Humberto. E imos comentar se vos parece que posibilidades hai no Barco, que podería suceder, porque a maioría absoluta é bastante holgada por dos concelleiros. Sí, efectivamente. Entón, bueno, nunca se sabe o que pode pasar, como pode afectar tamén a participación. A mí me sorprendeu un dato da participación do Barco das anteriores municipais que foi relativamente baixa, un 60%. Sí. Nas xerais do mes pasado votou un 70 e pico por cento, 71, 72. Entón, isto como crees que pode chegar a afectar os resultados? Evidentemente, bueno, todos os candidatos que esta mañá estuvimos falando con eles, todos abogaban por esa participación, que se repita polo menos, ou que se achegue a participación que se registrou nas pasadas eleccións. Bueno, sí, evidentemente se hai participación, bueno, pois terá máis posibilidades ao feito de que entren outros partidos tamén e que teñan representación no propio Concello. Sí que é certo
certo que, bueno, Alfredo García pode acadar esa maioría absoluta que necesita. Tamén é certo que se aboga moito pola nova cara que se presentou, que o PP presentou, que, bueno, é unha candidata que non se... bueno, participou de concellera durante estes 4 últimos anos, non é a primeira vez que se presenta, pero bueno, ten unha trayectoria que, bueno, eu creo que da bondo coñecida, ademais aquí no Barco, e, bueno, é unha candidata moi válida. Eu creo que Alfredo, pois, vímolo moitísimo nesta campaña, sempre nos ten acostumados a iso, é dicir, ponse a súa xa coñecida mochila verde ao lombo e percorre todos os sitios, nuns noutros, sempre pedindo voto. E sí que é certo que, bueno, tivo presencia en todas, bueno, ademais coincidiu a Santa Rita tamén, e pudémolo ver, deixouse ver, que é o que moitas veces estamos a buscar, sobre todo a xente que non ten acceso a medios de comunicación, que non ten acceso moitas veces a internet, ou que non se pode informar, e que incluso nin sequera escoita a radio. Eso é moi importante en zonas como Valdeorras, ou estar na rúa, estar presente. Así que é certo que, bueno, vímolos os dous que estuveron, pero sí que, bueno, pois cada un na súa maneira e na súa disyuntiva, pero, bueno, realmente non sei como pode afectar a balanza, se eso o que me preguntas, Cristina, porque realmente sí que sei que BNG quere entrar neste concello como se xa, e ter unha representación que perdeu fai 4 anos. Sei que Riada ten, bueno, pois pensado estar neste concello, entrar dentro, e ter máis representación, pero realmente o que pode acontecer entre PP e PSOE, pois está a orden do día, hoxe saberemos. Está todo por ver tamén o que sucederá na rúa. Imos a avanzar, si te parece, mentre solucionamos o tema dos votos. Na rúa tivemos, hemos escuito con un pouco de eco, Alex, correctamente, estuvo entrando polo micro 1. Sí, non? Perdón, que me... Sí. Sí, vale, porque me escuito con eco. Vale, pero o mellor son os cascos, ou o mellor é que madruguei moito. Tamén pode entonces ser. É como que a miña voz empeza a repercutirme a mí mesma, madrugache, ¿no? moito, e acostarse tarde tamén. Vale, imos a ir un pouco máis rápido, canalice, vale? Simplemente plantexar datos. Rúa, temos 5. Temos 5 candidatos. 5 candidaturas, é o concello que máis candidaturas ten. Aquí non está todo o pescado vendido hoxe pode pasar cualquier cousa na rúa. María Albert fixo unha campaña moi forte, é unha candidata que entrou con moita forza na rúa. Temos a candidatura in extremis do Rúa, con José Vicente Solarato fronte. Temos unha candidatura nova de Ciudadanos, e temos o PSOE, que tamén Luis Fernández Budiña, actual alcalde, que está loitando por conseguir quedarse nesa alcaldía. Temos que recordar que a coalición BNG-PSOE a que está liderando hoxe no Concello da Rúa. Entón, bueno, pois veremos como se xogan as cartas, e veremos como acontece todo, porque realmente o feito de que entrara o grupo do Rúa en Escea cambia un pouquiño todo, realmente pode decidir unha balanza a un lado e a outro. Non sei se estades de acordo, vos que estades máis en contacto de máis, estou falando con, bueno, que ti votaches en o Barco, é verdade, eso deixalo claro. Pero coñeces moito a realidade da rúa. Na rúa hai moita incertidumbre, a xente está facendo porras entre eles. Ah, sí? Sí, cada un fai a súa aposta a ver quen gaña. A cousa é que como nos gusta apostar na rúa, chicos. Sí, que Solarat revolucionou moito o panorama, pero bueno, tamén pesa que haxa unha candidatura nova como Ciudadáns, que é unha persoa tamén coñecida, e o cambio de candidato no PP. Entonces, un pouco hasta a última hora eu creo que non se vai a saber que pode pasar.
Bueno, a última hora, e creo que na rúa hai unha variable que hai que ter en conta, que é o descenso do censo electoral, que é bastante elevado. Bueno, nos parece bastante elevado. De 3.839 votantes que houve no 2015, neste 2018 son 3.674, son casi 200 menos. Entón, 200 votantes, cando o censo son de 3.500 tal, son bastantes votos menos. Entón, aí un voto, 2 votos, 3 votos van decidir concelleiros. Non é o mesmo que, perdona que te corte, non é o mesmo que antes dixeche que tamén baixaron 200 aquí no Barco, pero claro, estamos a falar de canto? De 10.000 votantes. De 10.000 votantes, entón realmente na rúa sí que pode supoñer. E o desgaste que supón o primeiro candidato, sacar un concelleiro é moi grande, o sea, pagase moi caro. Pasou aquí no Barco na anterior legislatura, cando ese voto entre Riada e BNG quedouse un deles sin el. No, eu creo que o mesmo pode ocurrir na rúa. Ese desgaste de Cidadáns, Rúa, PP, PSOE, BNG, están, eu creo que están todos nun pano, non? Que vai a quedar moi atomizado. Sí, igual que ti votaches a unha lista electoral, esa non fai o primeiro concelleiro, pero o resto queda tamén sin esos votos, o sea... Claro, se van a restar uns aos outros. Sí, moito. E entonces penso que non se vai a dilucidar esa interrogante hasta o último momento. Hasta o último momento, efectivamente, hasta o último momento. Chicas, se vos parece, imos probar agora a ver se escuitamos ben o audio dos vídeos, porque como saben, isto é unha experiencia piloto, a soita idea, xa teremos afilados os cartelos, pero xa que madrugamos e gravamos a todos os candidatos votando, imos probar de novo cas candidaturas do Barco, entramos directamente con Sabina do Partido Popular. Creo que seguimos sin escoitar moi ben os audios, entón non imos poder escoitar o que nos contan os candidatos. Pasando un día muy agradable, haremos lo que hacemos siempre en elecciones, pasear por todos los colegios electorales, animar a todo el mundo a que venga a votar, además hace un día precioso, con lo cual pues el paseo es agradable y nada más, trabajando como siempre. Non nos estamos escoitando no retorno, pero mellor sí que se está escoitando en emisión, pode ser? Me parece que son dos elecciones muy seguidas y a lo mejor la gente está un poco más cansada que otras veces, pero también me parece que eso, que el día invita. Feliz. 551. Feliz. 551. Soy bonito más de lo que soy. Me rompo la cámara. Vale. Vale, gracias a todos. Bueno, disculpad un segundo. Entraba aquí una... Sodes máis periodistas que votantes. A ver, a jornada está sendo completamente normal, como ven sendo costumbre no Barco. No Barco creo, non recordo moitos problemas, casi ningún, durante as eleccións. Polo as mesas que eu teño controlado, que son toda a parte oeste do Barco, pois está desarrollando normal e está votando un pouco menos que nas eleccións de fai un mes, as generales. Pero eu creo que con o bon tempo que fai se nivelará, máis ou menos. É un domingo moi bonito,
a xente pode salir a tomar un café e votar. Como tes pensado pasar a xornada electoral? Como tes pensado pasar a xornada electoral? Eu son interventor, entonces estou dando voltas pola mesa para contactar cos meus compañeiros e mirar se hai algún problema, levarlles cafés, estas cousas, pasar o mellor rato e sustituílos cando van a comer. Entonces, nada máis, falando que a xentiña que se quera acercar, animalos a votar. Antes decías que parece que hai máis que a xente se está animando igual que nas outras eleccións. Ao principio parece ser que, volvo a dicir, parecía que había menos votación que nas... Pero eu creo que se está animando a xente que se acabará nivelando un poquinho. Creo que vai a votar un poquinho menos, pero igual un 6% menos, polo que estamos comprobando, non? Igual me confundo, pero... ¿La otra quién? ¿Qué pasa? Qué raro, pero tú la comida. Buenas. Yo lo tengo doble. Bien. Bien. Por lo tanto, ya se han traído unos papeles. ¿Verdad? Y la sangre rojo. Es que Guillermina no está mal. Porque cuando el malecón... É un día moi tranquilo, a xente é moi responsable, como debe ser sempre. E a xornada electoral, bueno, por agora é tranquila, pero non sabemos que a xente maior ven despois cara a mediodía, e a xente moza ven cara con todo está según o que é normal nestes momentos. Previsións, nós non facemos previsións de ser capaz de prever o futuro, facíamos quinielas. Nós temos que nos isto é unha cuestión democrática e cada un fai o que cree conveniente ben. Foi máis gracias por estar vos aquí e preocuparvos desto. A ver, una sonrisita. Sonríe como te lo creyeron. Sonríe como te lo... Yo creo que debes buscar, poner la cabeza a la altura del plato de las albóndigas de ahí. Pues bueno, yo creo que como siempre, con total normalidad, aunque al principio hubo alguna mesa donde ya había gente esperando, pero bueno, la cosa va tranquila y yo creo que lo más importante de todo es la normalidad, como no puede ser de otra manera. Por lo tanto, a esperar. ¿Se puede haber mucha participación? Pues no lo sé, yo espero que sea como siempre, no hay, entiendo que no hay la presión de las pasadas elecciones, donde había una serie de componentes ideológicos que hicieron salir a la gente, pero bueno, me imagino que la participación estará entre los de las pasadas elecciones y la del 28 de abril, por ahí andará la cosa. Que ben que sempre nos pillan sempre, verdad? Nos pillan baixando haciendo cosas. A enchufar o ordenador, claro, porque nos estamos aquí, temos un retorno que leva o retardo de Facebook, nos relajamos, nos sacamos los pitillitos y tal. Bueno, chicas, vamos a continuar. Sí, efectivamente. Gracias a todo el mundo que nos está seguindo, dándonos ese feedback técnico, aclarándonos que se escuitaba todo ben, xa saben, moitas gracias, sí. Estamos aquí un pouco sobre a marcha, entón imos descubrindo os pequenos fallos e arranxando tamén sobre a marcha. Imos a escuitar, xa comentamos a situación da rúa, imos ver os vídeos que gravamos dos candidatos e tamén dos seus comentarios. Me dice Humberto que un trocito que ten que metelo. Na rúa tamén todo por ver. Todo por ver, moita incertidumbre. E o ambiente no pobo, porque ti estiveches na Mesa do Nimo, non? A que se chama Mesa do Nimo. Estuve aí tamén no atrio da Rúa Bella e tamén estuve na Mesa do Concello. Bueno, hai que comentar que os candidatos á sección dos novos que sí, estaban nerviosos, veteranos como Solarat non, e Luís tampouco, porque xa levan moitos anos e foron tranquilos, aínda que Luís comentou, non sei se pasou un pouquiño de mala noite, non sei se sería polo tema
de que hoxe era o día grande ou non. Bueno, escutaremos agora os seus comentarios. Bueno, se estrean o de Cidadáns, non, Manolo? Sí, se estrena Manolo. Bueno, se estrena Álvaro no Partido Popular. Álvaro no Partido Popular. Entonces isto era o que decía eu antes, que ao haber novos candidatos tamén hai que ver como é a resposta da xente, non? Si calaron esas novas propostas ou polo contrario, pois... E tamén haberá que analizar como afecta a trayectoria de goberno o actual bipartito, non? Porque, por exemplo, o Bloque ocupou a alcaldía pero nos 2 primeiros anos, e os réditos políticos dunha actuación de goberno, por experiencia sabemos que é para os últimos anos de goberno, no caso do bipartito. Non sei se temos os vídeos, Humberto, podemos lanzar os vídeos da rúa? Pois imos ver como grabastes os candidatos da rúa. Señores, isto va así, ¿no? En plan de todo moi vivo. Martínez García Manuel. Vota municipales. Vota europeas. Estamos facendo unha pequena pausa para que nos piden para poder colocar outra vez os vídeos nos streaming. Se vos parece, imos comentar mentras os coloca. Che vou a propoñer unha cousa, Humber. Imos a... Bueno, se me posa Álvaro encima... xa non propoño nada. Un pouco raro. Como queres que fagamos? Os colocas todos nunha play ou vamos comentando por encima? Estamos facendo unha pequena pausa para que nos pidan... Mira que bonito ese retorno de audio que acaba de entrar. Vale, imos entonces a ver outro candidato do Rúa. Neste caso creo que vai ser o do Partido Popular, pode ser? Ok. Sí. Aí temos a Álvaro. Buenos días, acabo de ejercer mi derecho al voto. Ya podéis imaginar por quién he votado. Esperemos que todo vaya bien. Parece que hay una alta participación. El día nos acompaña, es maravilloso. Y bueno, aquí seguimos con ilusión, muy tranquilos porque hemos hecho un buen trabajo y esperemos que dé un buen fruto. Un día como hoxe, nesta xornada que estamos a vivir, estáse desenrolando con total normalidade. Eso é bon, non? Para que a xente se anime e veña a votar pois tan pronto como lle sexa posible, non? A verdade é que nos levantamos con moitas ilusións, con moitas ganas de poder seguir traballando pois, en favorecer o noso concello. Temos un programa, presentamos un programa estes días que creo que é o mellor de todos os que se presentaron ata agora. E bueno, o que queremos é iso, construir a rúa que todos a nosa ilusión e a nosa forza ven dada tamén pois, por o traballo feito durante estes últimos anos. E eu que quero desde aquí a animar a xente a que un día como hoxe que veña a votar e que o faga pois con eso, con responsabilidade, sabendo que digamos ten unha opción, que é a opción do Partido Socialista, que creemos que as millores que poden votar ou que se poden votar, pois en este caso nunhas eleccións como estas para o Concello de Carón. González Albert Marín 420. As dúas, sí. Sí. Sí, 420. Y hablando. Muy bien, gracias. Chao. A xornada electoral vexo a ben, creo que se está desenvolvendo con normalidade, esperamos que se desenvolva con normalidade tamén o resto do día, que a xente da rúa participe masivamente nestas eleccións, que cuanta máis xente vote sempre mellor para o Concello, e nos esperamos ter un bon resultado baseado no traballo que fixemos, esperamos que a xente este satisfeita co traballo que fixemos e que eso se repercuta nas urnas. Fernando
Bueno, eu creo que xa escutamos a todos os candidatos da rúa. De todas maneiras, se hai algo que salga mal, que non se preocupen, que nos imos ir subindo estos vídeos ao longo do día tamén. Faltanos Vicente ou non? Pode ser que falte Vicente. Sí, faltanos Vicente, non escoitamos chama o de Rúa, Ciudadanos Rúa. tampouco. Ciudadanos, sí. Manolo, Sí, a Manolo sí. Ou estaba votando. Estaba votando, non sei se escoitamos, vamos, imos ver se podemos ver Rúa a Rúa. Teño dato de José Vicente. José Vicente Solarán leva 32 anos de participación na vida política local. Levaba no momento que deixou a vida política. 18 anos, o sea, alcalde durante 18 anos e concelleiro nos restantes deses 32. O sea, que, bueno, foi despois presidente da de Valdeorras, como moitos sabemos, no 2016, e agora, pues decidiu... Estamos vendo votar neste momento. É o que se está emitindo, verdade, Humberto? Sorpresa total a participación de Vicente, verdad? Efectivamente, pois sí. Pero de feito tiñamos sabemos que foi no último minuto, casi nun bar. Escoitámolo, chicas, escoitámolo. Pues bueno, afortunadamente tenemos un día maravilloso climatológicamente, y yo creo que además acompaña esta fiesta, que es la fiesta de la democracia, y sobre todo cuando se trata de formar la corporación municipal, que es la casa de todos. Entonces yo tengo la impresión de que va a haber una importante participación, dado que están muy disputadas estas elecciones. Concurrimos 5 candidaturas y bueno, no digo que Dios reparta suerte, sino que cada uno obtenga el apoyo que entiende que merece, y por mi parte yo diría lo que una vez afirmó Pío Cabanillas Gallas ante unas elecciones también muy disputadas: la cosa está tan difícil que no se sabe quiénes ganaremos. Creo que se nos acaba de cortar a emisión de Vicente. Chicas, eu creo que imos guardar estes vídeos, ímolos ir colgando mellor no Facebook de Promocon ao longo do día, e así tamén lles animamos, dime, Humberto. Queres meter o último, pero que outro cortamos? Bueno, metemos Cidadáns da Rúa e deixamos aquí as votacións e as vemos despois no Facebook mellor. No Facebook ou na página de Somos Comarca, non? Ou na página de Somos Comarca, perfecto. Nada, me din que non, e eu agora xa tiña ganas de escutar a Manolo, a ver que dicía, porque aparte estaba super nervioso, non? Sí, efectivamente. Estaba super nervioso nesa primeira xornada electoral. Imos facer repaso por todos os concellos nos que estivemos tamén en Petín, Sonia, e estiveches ti, se presentan só PSOE e PP, neste caso hai renovación dos dous candidatos, veremos como responde a xente a esa alternativa tamén que hubo no PSDG, que era o que gobernou ata agora, aparte con unha ampla maioría absoluta, 6 concelleiros por un do PSOE, e veremos que pasan estas eleccións. O ambiente de Betín como sempre festivo, ainda que era a primeira hora da mañá, ás 9:30 xa votaran nas dúas mesas 21 e 21. Comentamos esta xogada porque cando eu preguntei cantos habían votado, 21. Bueno, pois xa está, 42 personas habían votado ás 9:30. Escrutinio e ímonos de pinchos, sí. ¿No? En plan de, básicamente, sí que é verdad que en Betín nas anteriores foi cando xa se reduciu o número de concelleiros no pleno, que baixou de 11 a 7, e veremos tamén como responde a xente hasta el novo rostro do Partido Popular en Betín, Carlos Goñi, non? Tamén se renovan os candidatos á alcaldía en Larouco, que tamén estivemos a primeira hora da mañá, tanto polo PP como polo PSOE. Por PP vai Patricia, por PSOE Nacho, e tamén entran de novo a querer estar nesa alcaldía. Bueno, a verdad que a min me fai bastante ilusión, cando hai renovación de
renovación de rostros, ¿no? Parece como que entra un pouco de aire fresco. Aire fresco, sí, sempre ben en todos os sitios eu creo un pouco de aire fresco, que aporten novas ideas, sempre está ben, non? Ademais, se dá esa casuística precisamente neses dous concellos, tanto PSOE como PP renovan as súas caras. So un dato que o dimos tanto na Rúa como no Barco. O número de votantes en Petín son este ano 762, no 2015 eran 840, o sea, son casi 100 menos tamén. E no caso de Larouco, este ano votan 397 persoas e o censo electoral en 2005 eran 440. Os datos estos nunca son bonitos. No. Esa baixada de electores, esa baixada proporcional tamén do padrón municipal, pero bueno, son os datos de Larouco. Imos o bolo. No bolo se presentan Partido Popular e PSOE. Efectivamente. Polo Partido Popular repite Manuel Corzo. Repite unha vez máis. 32 anos de alcaldía, 74 anos ten Manuel Corzo. Parece que ánimos renovados. Moi ben, Están nas primeiras eleccións, Raquel, tes ese dato, sí, verdad? Sí, efectivamente. Bueno, ten un contrincante, temos que dicirlo así, Juan Ferreira, polo PSOE, que se presenta por segunda vez. Polo menos as anteriores sí se presentou. Efectivamente, bueno, pois aí temos outra vez ánimos renovados nese superalcalde, como dicías, Cristina, superalcalde, 74 bueno, non sei, polo menos 74 anos está moi ben, o sea, moi fresco. E no bolo votan este ano 829 persoas, e o censo electoral, bueno, teñen o voto recoñecido, logo veremos canta xente vota, non? A participación. E é un descenso de casi, de 70 respecto ao ano anterior, o 2015, que eran 892 persoas. E temos que ter en conta que no bolo hai 47 pueblos. O sea, votan 3 por pueblo. Temos 3 mesas, non? Temos 3 mesas electorais no bolo. Temos o bolo, Celavente e Cambela, que foi a do lío. Que foi a do lío. Antes o comentamos, hubo unha incidencia na mesa de Cambela a hora de constituíla, hubo xente, apoderados, interventores do Partido Socialista que tiveron o criterio de dicir, opinaban que había xente do Partido Popular que non podía estar ali, e acabou intervindo a Guardia Civil, a xente se enfadou, temos algúns vídeos, algunhas declaracións tanto do candidato do Partido Popular como do candidato do PSOE, e os veremos pola tarde, non? Avanzamos, concello, avanzamos porque supoño que vostedes querrán xantarenos tamén, non? Carballeda de Valdeorras. Carballeda. Ali foi tamén un enviado especial esta mañá. Tivemos a José Manuel aí grabando en vertical. Grabando en vertical os candidatos. Non lle saques os trapos sucios, Cristina. Es moi mala. Candidatos de Carballeda. Bueno, que ahora mismo está grabando a Elías Enrubia. Bueno, a verdade que sí. José Manuel, gracias por este favor que fas pola comunicación e polo xornalismo de proximidade. Pero sí, porque non o dixemos, pero verdadeiramente non solamente fai falla xente que este collendo a información, senón tamén por de acordo os candidatos para que non se xunten todos votando, porque temos que collelos a todos, e iso é un esforzo por parte do equipo de produción, e tamén agradecer aos candidatos e aos partidos que todo o mundo foi responde moi ben a esta iniciativa e a este soño que tiñamos de facer unha retransmisión en directo, e queremos dar os resultados antes que a TVG. O apoio da xente, o apoio dos candidatos, eu creo que non sei en vos, pero eu síntome como moi arroupada. Ayer, onte a noite, cando mandábamos por redes que nos apoyasen, que nos visen, foi impresionante o apoio, así, que sí, e é moi gratificante. Volvemos a Carballeda e logo te damos un abrazo, que te vemos necesitada de amor. En Carballeda repite outra vez Mari Carmen como candidata do Partido Popular. Pero este ano saiulle unha competencia nova. Esco, que a mí me parece a marca dun coche. Non sei quen escolle os nomes dos partidos políticos. Bueno, que nos permitan un pouco este tonito, ¿no?, que tenemos aquí entre. Pero tono de tertulia totalmente. O candidato de Esco, que é o partido de Pachi Vázquez por Ourense, e que se presenta, que é o Dilo Fernández, ¿no?, en Carballeda. E polo Partido Socialista, José Manuel González. Sí, efectivamente. O PSOE ten 3, o PP 6, veremos que sucede. Si entra Esco, moi complicado que se perda a maioría absoluta. Bueno, veremos, ¿no? As urnas están aí, efectivamente, o que sempre decimos. Número de votantes en Carballeda, que pensades, que subieron o que aquí perde todo o mundo? Baixa. Pero non moito en Carballeda. 1255 votantes no 2015, 1202
no 2018. Eu creo que en proporción, non fixemos a porcentaxe, pero en proporción é das que baixou menos. E 28 anos de alcaldesa. Temos que recordar, temos que lembrar que Mari Carmen González leva 28 anos na alcaldía. Que non está nada mal. Non está nada mal tampouco. Non está mal, estuvo como independente, logo entrou tamén con entrou nas filas do Partido Popular. Efectivamente, foi 28 anos, pero cunhas siglas e con outras. Non se vende a ningún partido político. É o que se chama como tocar todos os palos do flamenco, sabes? En plan, foi por soleás, por seguidillas. É alcaldesa, aínda que teña un outro partido detrás, ela é alcaldesa. Me deixas facer outro chiste? É a nosa Rosalía, tra. Imos ver que pasa este ano, que como dixemos, pois aí vio competencia. Ben, imos a Vilamartín. En Vilamartín, aparte estiveches ti, Susana, fálanos un pouco do pulso do ambiente. Bueno, pois había bastante ambiente no que é o núcleo en Vilamartín, ali pois votou o candidato popular, que é Pinto, que voltou o PP porque estaba antes nunha candidatura independiente, efectivamente, sí. E bueno, decir tamén que Enrique Álvarez Barreiro do PSOE votou en Valdegodos. En Valdegodos se dá a peculiaridade de que había 4 persoas de máis de 100 anos que non foron a votar, pero bueno, que non sei se irían a votar, pero que a primeira hora da mañá que están no censo. E tamén outra peculiaridade que tendo ali a residencia de anciás, pois creo que vai haber un alto pouca participación, porque coincidía unha rapaza que leva indo 7 anos o tema, como se chama, das mesas. Como interventora, mellor. Sí, pois en que lle tocou 7 ocasións. Sí, que lle claro, tocou, que hai pouca xente, entón pois tes máis posibilidades de... pois que suele ser unha mesa que acaba pronto, porque hai tanta xente maior vinculada ao tema da residencia que vota por correo, que vota por correo ou que non vota directamente. Pero bueno, sorprendeume o tema de persoas de máis de 100 anos que estaban no censo. Que bonito, que bonito. Tamén, que bonito, pero que maiores somos. Claro, pero iso o millor o que proba tamén é que tamén descendeu aí o censo ou non, en Vilamartín. En Vilamartín se digo, bueno, en Vilamartín a verdad que hai un dato, espera, Vilamartín, en 2015 1.609 persoas, en 2018 1.609 persoas. Entonces, de verdad que o comprobei varias veces porque isto fixen as 2 da mañá, sabes? Entón, o comprobei varias veces e o mellor é por eso, porque como duran tantos anos, o censo aguanta. Son moi lonxevos en Vilamartín. Bueno, en Vilamartín entonces temos candidatura do PSDG-PSOE, do PP, do BNG. Gobernan neste momento o PSOE con 6 concelleiros, o PP ten 2 e o que era AV, que era de Pinto, tiña un concelleiro. Veremos si agora coas siglas do PP como poden sumar eses 2 e 1, en que se poden convertir e se poden de alguna maneira moverse así no alcalde. Hai que decir que incorporouse o BNG, que efectivamente, non esquezamos nas anteriores non se presentaron, aínda que legislaturas atrás sí. Sofía Carrín polo BNG. Sofía Carril, que tamén a gravamos esta mañá e veremos o seu vídeo grabando e tamén incentivando o voto. A onde nos imos agora? Sorpresa, Rubiá. Que Rubiá teño que decir que a primeira sorpresa que me levei foi eu o facer o censo e darme conta de que realmente é un sitio con moitísima poboación. Sí, efectivamente. Dentro dos 9 concellos de Valdeorra, Rubiá número 5. Rubiá ten neste momento casi 1.500 habitantes, o sea que non está nada mal, tendo en conta que bueno, que tamén é un espacio moi disperso, etcétera. E no seu censo electoral, que pasa? Que deses 1.448 habitantes, casi todos teñen dereito a voto. Eso que, claro, porque hai 1.327 con dereito a voto, o sea que só hai como 100 persoas que non votan, menores de 18 anos. Quero decir, aí está o dato. Temos aquí datos tamén para reflexión, porque son 100 persoas solamente. Claro, é que son solo 100 persoas menores de 18 anos en un concello de 1.400 habitantes. Tela marinera. Bueno, para outra rumba supongo que tenemos este dato, datos, pero sí, este tipo. O censo en Rubiá era de 1.327 persoas no 2015 e este ano 1.276. Tamén son lonxevos en Rubiá, o sea, ou se foi pouca xente, que tamén pode pasar, ¿no? O censo pode descender porque falezan censados ou porque asa xente que se mude. E se presenta. Hai outra residencia tamén en Rubiá que son... Pasa que nas residencias non sei se en realidade a xente se empadrona no lugar da residencia. Polo menos non se, legalmente non terían por qué.
Vale. Outra cousa é que as circunstancias nas que a xente se sinta máis cómoda ou de alguna maneira incentivada, O que se podan pedir subvencións, incentivada quedou este así, tipo ¿no? de cousas. Incentivada a que se empadronen no lugar onde está ubicada a residencia. En todo caso, en Rubiá temos Partido Popular e PSOE. O Partido Popular leva moito tempo tamén no goberno, Elías. 20 anos. 20 anos. 20 anos na corporación, despois 16 como alcalde. 16 como alcalde. Vale. Entón, este podería ser, neste caso, o sea, quinta legislatura, si renova. O Partido Socialista ten 3 concelleiros. Efectivamente. E, bueno, son 6-3 agora. Veremos que pasa, ¿no? Nestas eleccións. Ademais, Raquel Méndez regresa á política, porque nas pasadas legislaturas, no 2015, non regresa á primeira liña política, é dicir, que nas pasadas non se presentou, estivo, ou non se presentou, e desta vez, pues, volve outra vez a querer estar ao frente do Concello, a ver que pasa. A ver que pasa. A mí me gusta que cada vez hai máis mulleres tamén de candidatas. E moitas Raqueles, teño que dicir. Estás falando ti ou o destino? Non digo nada. Vale, xa me calo. Subimos ata a Veiga. A Veiga non fomos a gravar, agardamos falar cos candidatos que nos van a mandar eles unha mensaxe para que podamos publicar, dende aquí yo recordamos, pero hai que dicir que na Veiga a situación do censo é a seguinte: no 2015 votaban 850 persoas e no 2018 820, un pouco menos, pero bueno, a baixada de poboación claro, é pouca, pero que xa non chegan a 1000 tampouco. O mismo caso que no Bolo, hai como 60 povos ou 58, o sea, é increíble a de povos que hai no municipio da Veiga e do Bolo. Efectivamente. E mesas? Sabemos cantas mesas hai na Veiga? 3 mesas. Ai, e ahora píllasme porque se me marcharon da cabeza. A Veiga... Home, ten que haber varias, porque o desplazamento, bueno, tiñamos aí un dato de porque os concellos podían pedir transporte electoral e algúns sí que o solicitaron, pero bueno, claro, é que un día que se non votas por correo, porque sí que, pero bueno, ao final para votar por correo tamén tes que ir á esta oficina de correos. Claro. A mobilidade en un sitio como Valdeorras sigue sendo un dos grandes retos, e en xornadas como esta vemos tamén a diferencia de vivir nun sitio ou noutro, ¿no? Efectivamente, claro que sí, ademais a dispersión pois obriga a que, bueno, que haya varias mesas, porque ao final a xente ten que acudir a votar. Efectivamente. Bueno, aquí temos 2 candidatos. Agora hai 2 candidatos, pero antes había tamén Avi, pode ser? Sí, nas anteriores na anterior legislatura había además un concelleiro, non? Un concelleiro tiña, sí, efectivamente. Este ano non se presenta, temos 2 grupos políticos destacados, que son PP, segunda legislatura, de Juan Anta, que saiu elexido nas pasadas eleccións como alcalde, un dos alcaldes máis xoves da provincia. Temos cuarta legislatura xa de Fernando Fernández frente do PSOE, Partido Socialista, que foi alcalde tamén durante 2 anos, creo recordar, 2007-2009, cando foi Fernando Fernández. Tamén hai un bipartito entre os independentes e PSOE. Onde? Na Veiga. Cando gobernou bipartito non, apoio dos independentes a Fernando. A Fernando, efectivamente, sí, cando gobernou. Pero estaba mirando aquí respecto a datos do 2011 ou 2015 na Veiga, o presentarse a Avi lle quitou o Partido Popular. Entón veremos o que pasa ese ano, se recupera ese concelleiro o Partido Popular ou se en cambio vai para o PSOE, porque ao final sí que é un concello con moi poquiños concelleiros e todo se decide por moi poucos votos. Efectivamente. E habría que citar tamén Larouco, que nas pasadas eleccións xerais empataron totalmente, si eran 400 e pico, 415 empate técnico que dicías, PSOE e 415 PP, e son 2 rostros novos, Patricia Lamela polo PP, Nacho González, creo que é polo PSOE. Efectivamente, sí, a ver o que pasa aí ao ser 2 rostros novos e ese empate que houbo durante estas eleccións xerais recientes. Logo de 20 anos como alcalde Joaquín Bautista, agora entra Patricia Lamela, efectivamente polo PP. Moi ben, nos falta, bueno, agora xa deixamos Valdeorras, xa fixemos o repaso Valdeorras, e nos falta das terras de Trives. Temos os datos de 2 concellos que habitualmente cubrimos dende Somos Comarca e tamén dende Radio Valdeorras Onda Cero, e un deles é Pobra de Trives, que isto sí que é como na rúa. Que vai a pasar na Pobra de Trives, non? Porque hubo unha salida de alcalde durante o goberno e despois o actual alcalde de Ati se presenta polo Partido Popular. Hai tamén un pouco de flamenco aquí en Trives. Pero non hai lista independente. Non hai lista
independente, non se presentan os independentes. Pero moi cantado, ti, me parece, ¿no? Hombre, non hai lista independente. O PSOE quedou nas anteriores como quedou. Hai lista nova. Son de Trives, ten os votos que ten, que pode crecer un pouquiño. Estou facendo un análise un pouco blanco e en botella. Claro, porque a historia que non hai independentes. A ti tiña 7 concelleiros, o PP 3 e son un concelleiro. Ese é o goberno saínte en Trives. Entón veremos que pasa agora, porque a ti xa non se presenta. Se os de Ati están no PP. Claro, sí, bueno, blanco e en botella, vale. E o Partido Socialista volve a intentar entrar no pleno Trives. Imos decir tamén os datos de censo electoral en Trives. Votaron no 2015 1927 persoas e no 2018 baixou máis de 100 persoas de censo electoral, 1807. Porque, sí, tamén perderon máis de 100 habitantes, a verdade. Caramba. Sí, Trives, que pensamos, non tedes na cabeza que Trives é como moi grande e ten os mesmos habitantes un pouco menos que Rubián. Estamos a falar de Pobra de Trives, da circunscripción electoral, vamos, que son... Ten máis que Rubián. Ten máis que Rubián. Ten máis. Non, uns poquinhos máis. Rubiá ten 1500 máis ou menos e Pobra de Trives 2100. Números redondos, ni para ti ni para mí. Vale. E por último Manzaneda, chicas. Manzaneda. En Manzaneda temos son de Trives. Son de Manzaneda, claro. Son de, pero en Manzaneda son de Trives, o sea, temos a son de Manzaneda. É casi de hora de xantar, ¿eh? Como este, non? E me como a Manzaneda e o convirto en Trives, no. Temos a Son de Manzaneda, que é o actual equipo goberno saínte, que ten 5 concelleiros, Partido Popular 1 e PSOE 1, e se volven a presentar as mesmas. Son de Manzaneda, Partido Popular e PSOE. Aquí temos a Félix Domínguez, que chegaba á alcaldía logo de que David Rodríguez pois fixera, marchara esa vida parlamentaria, que non lle deixaba seguir sendo alcalde de Manzaneda, e deixaba no seu sitio pois fai 2 anos e medio máis ou menos a Félix Domínguez. Agora podemos dicir que é a primeira vez que se presenta Félix, porque realmente é así, é a primeira vez que se vai pois someter o voto dos cidadáns que verdadeiramente teñen que elexilo agora, se verdadeiramente o queren como alcalde, non? Entonces, pois chega igual que chegan os demais á alcaldía. É outra das localidades que son os 3 quasi novatos, ¿no? Efectivamente. Félix vai ser a primeira vez que o elixa o pobo e tanto PP como PSOE presentan candidaturas novos. Efectivamente, temos a Pedro Yáñez polo Partido Popular e temos a Amable Fernández por o Partido Socialista. A ver que pasa en Trives tamén, sí, a ver sobre todo se calman un pouco as cousas, é dicir, porque levamos uns anos que parece que unos entran, outros salen e bueno, pleitos, a política viva está ben. Eso está ben. Si non de que falaríamos todos os días nos medios de comunicación, se non fora da política viva, ¿no? En plan de... Bueno, xente maravillosa deste estudio de Radio Valdeorras. Imos despedirse esta primeira conexión, como vedes? Eu creo que ben, non? Imos recordarlle a xente que nos está vendo, hola a todos. Sabemos que estades aí, vos controlamos por Facebook. Decir que hai máis de 25.000 valdeorreses convocados ás furnas, señores, salgan a votar. Eu creo que 25.000. Eu creo que, 25.000 son os habitantes, pero bueno. 25.000 habitantes de Valdeorras, vamos a poner 20.000 de censo. Es que tenía que sumar todo, pero no tengo el Excel, que me falló José Manuel, ¿sabes? Yo calculo todo rápido. Pero bueno, máis de 20.000 persoas convocadas a votar hoxe en Valdeorras, tamén en Manzaneda, Trives, que sexa unha xornada tranquila, que o tomemos tamén con enerxía, e nos volvemos ver aquí ás 8:30 da tarde, ¿verdad? Ás 8:30 da tarde, sigan conectados, iremos subindo cousas, imos despedirnos coa canción Que Dios reparta fuerte. Ata tarde.